Son as 9 da mañá, escoitan Radio Galicia. Antes de ir cas novas de hoxe, deixámolos cuns minutos musicais. Avó, amañá danme as notas do último exame da universidade. Que ben! Menos mal que xa rematas. Así polo menos poderemos facer algún plan xuntas. Si, menos mal, porque xa teño moitas ganas de ter tempo libre outra vez. E o teu mozo? Que tal lle foi? Avoa, pero si, Marcos e eu cortamos aí 2 meses. Non lembras? Ai, sí, filliña. É verdade. Unha mágoa. Xa verás como aparece outro mellor. Si, este verán vou dedicar a estar cas miñas amigas, facer algunha viaxe e pasar tempo contigo tamén, claro. Avoa, estásme escoitando? Avoa. Avoa. Ai, sí, filliña. E o teu mozo? Que tal lle foi nos exames? Avoa, ten coidado, vai a modo. Está ben, señora? Teño que chamar a miña neta, non sei volver a casa.
Música